Perdón, por culpa de Alternativa Galega de Esquerda, señor Sánchez, tenga palabra. Estamos en contra da relaxación das formas. Sí. Ben, nos apoyamos esta iniciativa. Gustaríanos que o voceiro que interveña do Partido Popular explique e xustifique dúas cuestións demoledoras. Demoledoras, dúas ou tres cuestións demoledoras. É dicir, a anulación, nulidade de pleno dereito decretada polo Tribunal Supremo ante o recurso dunha empresa adxudicataria do concurso do bipartito, da anulación do concurso do bipartito, inapelable, anulado ilegalmente, dictaminado polo Tribunal Supremo, por moito que se queira confundir, eso é así. Non, en xustiza non vale eso del 17-1, o que apela o señor Conde intentando engañar a cidadanía, e está esa decisión foi ilegal, e o que coñecimos recentemente, a sentencia que declara a disconformidade a dereito da resolución obxeto de recurso, que en consecuencia se anula por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que ordena a retroacción das actuacións á fase de valoración das ofertas presentadas por cada promotor, para que a Comisión faga unha nova proposta de resolución conforme a dereito. Isto quere decir que o concurso do señor Feijóo, do cal non se instalou ningún megavatio, está morto. Isto significa que a Comisión teria que facer unha nova valoración, unhas novas adxudicacións, abriríase outra vez a posibilidade de que tantos adxudicatarios como os que non foran adxudicatarios recurrisen outra vez, e significa un laberinto, unha vez máis, de xudicialización do sector, cando nos vimos advertindo de que este concurso está morto. A sentencia merece a pena leerse. Fala da incompetencia da Comisión no desenvolvemento das súas funcións, Comisión que nomeada a dedo pola Consellería de Industria, en cuestións moi concretas nas que a Comisión alega ignorancia para poder aplicar as bases de valoración deste concurso. E ante esa incompetencia que vai a causar un dano e que está causando xa un dano tan grave a este país, parece ser que ninguén quere asumir responsabilidades, e que incluso nunha actitude para nós irresponsable se vai a recurrir ao Tribunal Supremo para gañar tempo. Calquer persoa que sexe honesta e que lea esta sentencia sabe que iso está condenado ao fracaso. Sabe que isto está condenado ao fracaso. Isto entende calquera. A Xunta de Galicia, nas bases de valoración, que, por certo, o xuiz insinúa que de ter sido recurridas esas bases tamén terían sido tumbadas, puntúa por igual a todas as empresas nun coeficiente ao respecto dos sectores estratégicos, alegando a incapacidade para valorar este coeficiente. Bueno, é unha chapuza máis das que fixo o Partido Popular dende a súa chegada ao goberno. A consecuencia, nos creemos que ten que ser dúas: a asunción de responsabilidades políticas polas decisións tomadas, de boa ou de mala fé, pero as decisións tomadas debería de ser, a consecuencia debería ser a asunción de responsabilidades, e por outra parte a decisión política de darlle carpetazo ao modelo dos concursos e poñerse a traballar nun novo modelo totalmente diferente. Non temos moitas esperanzas, porque xa o que fixo o Partido Popular co proxecto de lei de modificación da lei do concurso eólico foi conducirnos a un calexón sin saída únicamente para defender os adxudicatarios do concurso. Hai que darlle carpetazo, hai que negociar co sector para darlle carpetazo e abrir outro horizonte, como se pide, eu creo, nesta iniciativa que imos apoiar. Moitas gracias por parte do Grupo Socialista, señora Blanco.